Buenos días a todos e a todas. Un placer estar aquí presentando un proxecto a desenvolver entre tantos concellos de Valdeorras, que son todos, e tamén acompañado do presidente da Diputación, que tamén se está aquí e porque tamén está representado neste proxecto. O primeiro que quero dicir é parabéns a todos os concellos, parabéns por participar nesta convocatoria de estes proxectos de desenvolvemento local do Ministerio de Facenda e do Goberno de España. Parabéns polo traballo feito, parabéns polo traballo de todos os concellos, pero se me permitides tamén polo impulso que deu o Barco a esta unión entre os concellos de Valdeorras para aspirar a este tipo de proxectos. Por suposto, parabéns e agradecemento á Diputación de Ourense por facer esa labor que lle é propia de estar apoiando os seus concellos, en estes casos, sobre todo, importantes e transformadores. Parabéns tamén porque eu creo, eu me equivoco, pero eu creo que o presidente tivo tamén un especial interés neste proxecto, dos moitos que traballa para toda a provincia, e pola súa implicación desde o primeiro momento. Hai que dicir tamén que a Diputación sempre está atenta, e iso hai que valoralo, a proxectos que poidan ser financiados por outras administracións que revirtan os concellos da provincia, e iso tamén é importante, interesante, e ademais dá gusto, porque así están tres administracións traballando conjuntamente e para dar mellor servicio aos cidadáns, e neste caso Valdeorras, que para o que estamos. En ese sentido, que coñecen o seu territorio, as súas necesidades, e o Goberno de España, en ese sentido, na súa convocatoria, planifica cuáles son as líneas mestras a seguir e os concellos responden para crear unhas cidades ou unhas áreas funcionais con futuro, sostibles, modernas e que garanticen un bienestar para os habitantes das áreas funcionais ou dos concellos. Neste caso, quero valorar especialmente as tres grandes líneas de actuación. A primeira vai referida ao que o impulso do entorno natural e o impulso do turismo. A segunda ten que ver coa dinamización económica a través do comercio e máis de planes de vivenda, e a terceira ten que ver coa creación de espacios de ocio e esparcemento e mellora das zonas de dominio público hidráulico para tamén facer traballos de prevención frente a emerxencias climáticas. Entonces, en ese sentido, esos tres eixos son os que van a impulsar que con esta financiación inicial do Estado de máis de 4 millóns de euros para a comarca de Valdeorras vai supoñer un punto de inflexión para a comarca desde o meu punto de vista, vai supoñer un salto cualitativo no modo de vida do futuro e ademais un compromiso por parte do Goberno, neste caso dos concellos, para transformar con proxectos profundamente transformadores o que é a vida dos valdeorreses nos próximos anos.